E pensamos que as eleccións xerais, como son para Madrid, pois son unha cousa fundamentalmente do PP, do PSOE, de Rajoy, de Zapatero, e que os galegos, máis ou menos, non nos ven ni nos vai nada. Sería un grave error que así o entendéramos. Estas eleccións son quizás as máis importantes para Galiza. En Madrid decídense cousas moi importantes para o noso país e moi importantes, polo tanto, para a xuventude de Galiza. E é agora, cando máis que nunca, Galiza ten que estar presente nestas eleccións. E só pode estalo a través do Bloque Nacionalista Galego. Cantas veces teredes vos escoitado a amigos, a veciños, a familiares, falar con envexa do papel que tradicionalmente ten xugado Euskadi e Cataluña na política estatal. Cantas veces tendes escoitado a decir os vascos e os catalás sí que saben, non? Colocan ali a forzas políticas propias fortes, arreglan as súas cousas, colaboran na política de Estado. Cantas veces? Pois, amigas e amigos, esa envexa hai que convertila nun sentimento positivo e, sobre todo, en forza electoral. A maioría da xente gostaríalle, a maioría dos galegos e as galegas gostaríalle que Galiza tivera máis peso político no Estado. Pois non vale consentilo nin con desexalo. Hai que votalo, e hai que votalo o próximo día 9 votando o Bloque Nacionalista Galego.